Radio na Biblia. Alumnado de quinto de primaria, CEIP de Celeiro. Programa 4, Colonia Rueiras. Aos micros están Enrique, Mateo, Carlos Alonso, Enzo, Ismael, Carlos Galdo, Marcelo e Damaris. E nos controis de música e son David e Iago. Colonia Rueiras, coñecendo o traballo das cuidadoras comunitarias. Ao longo dos 2 primeiros trimestres deste curso, o alumnado de terceiro, cuarto, quinto e sexto desenvolvemos o proxecto Coidando as nosas mascotas, dentro de área de lingua inglesa. Na programación a desenvolver figuraba a colaboración con asociacións protectoras de mascotas locais. Así foi como coñecemos a labor desenvolvida por Colonia Rueiras. Neste programa falaremos da súa labor, pero antes contarémosvos datos importantes dos gatos a ter en conta. Un pouco de historia gatuna. Adorados como deuses no Antigo Exipto fai 5500 anos e actualmente na India. Ignorados en Grecia e no Imperio Romano. Moeda e signo de riqueza en Asia. Perseguidos e asesinados na Idade Media e hoxe son mascotas ou gatos comunitarios. É un gato comunitario? É un individuo da especie Felis gatus que vive en liberdade, pero vinculado a un territorio en que non pode ser abordado ou mantido con facilidade polos seres humanos, debido ao seu baixo desenvolvemento da súa vida en torno aos seres humanos para a súa subsistencia. Que son as colonias de gatos. Pois un grupo de gatos que vive en liberdade ou semiliberdade. Que é a cuidadora de colonias? É a persoa autorizada que cuida os gatos dunha colonia seguindo un método de xestión de colonias felinas. Que é o método CER? Son as siglas de captura, esterilización e retorno. Captura. As cuidadoras usan diferentes métodos ou dispositivos non lesivos para capturar os gatos. Esterilización. O veterinario encárgase do procedimento, control de saúde e marcado dos animais. Retorno. Devolvense o antes posible a colonia de orixe. Como recoñece un gato comunitario? Pois aquel gato camiña só pola rúa, ten medo de min e ten unha orella diferente. Os gatos con marca son aqueles que levan unha marca en V, están esterilizados, pertencen a unha comunidade e foron ao veterinario. Son moitos os beneficios dunha colonia xestionada ou controlada. 1. Menos ratos e ratas. 2. Control da poboación, método CER. 3. Gatos máis sans. 4. Menos ruído e malos olores. 5. Menos impactos na estética do entorno. 6. Menos risco de que se acheguen especies non desexadas. Os consellos a ter en conta cando te atopas un gato son: non berres, non des palmas ou ruídos fortes, pois asustan os gatos e poden ter un accidente na fuxida.
Non corras tras eles e non forces a interacción. Contacta co 112 se ves que está ferido. É posible que sexa unha mascota que está perdida e non os alimentes. Unha latiña de comida custa menos de €1. Na entrada do noso cole poderás atopar unhas caixas para deixarnos a túa doazón. Outros xeitos de axudar. Co Temin doa €1 ao mes. Faite socio ou achega a túa doazón a coloniasrueiras@gmail.com. Tamén podes seguilos nas redes sociais @coloniasrueiras. Moitas gracias pola vosa atención e axudarnos a colaborar coas colonias rueiras.